Ven pa aquí conmigo. Ponte por aquí. Que tal? Preparada para esta noite? Sí, máis ou menos. Que tal estás? Nerviosa? Sí, moi nerviosa. Andas aquí gardando a gorxa para que non che pase o de galloso no último, Claro. non? Pois veña, Aprendimos daquel programa, moitas cousas. moitas cousas. Pois imos ver moitas cousas, pero de ti. Vale. ¡Qué emoción estar aquí! Ai, sorry, que maravilla vir ata a nosa comarca veciña do Bierzo. Pero contame, que facemos aquí? Bueno, pois este é un dos povos máis bonitos de España. Non serás ti, por algún casual, a representante da comarca do Bierzo, verdade? Pois claro, senón que iba a facer aquí? Que é o máis especial? Pois a súa hospitalidade, que é moi parecido a Galicia, a súa xente, moi amable. Ni con un ramo de rosa recién cortado. Y en 7 vidas voy a... Sempre hai que ir pola vida pisando forte, aínda que coste. Na música, desde pequeniña, escoitando o meu avó cantar e a miña nai. Fai 2 anos que empecé a coñecer un pouco máis a miña voz, porque tiña un pouco de complexo de voz fina. Pois é unha sorte que poidamos gozar da túa voz, Sori. E por que recantos? Foi cousa da miña nai, que é fan incondicional do programa, e de Galloso. Bueno, Sori é moi tímida, sentimental, morriñenta por estar fora da terra, amante da natureza e dos animais. Pois, Sori, dende o Bierzo ata o plato de Luar, eu sei que vas dalo todo. Imos aló. Forza! Forza. Bueno, ahora que xa sabedes un pouco de min, espero que me botedes e que me dedes moita forza, que vou a necesitar. Bicos.